lavalos así na carretera. A vender así, daquela vendíase menos porque había menos coches. Empezamos eu, e máis Concha e máis Rosalía. Sí, sí. Un ano polo carnaval viña un señor con un camión. Entonces quedounos de vir o viernes de carnaval e non veu. E unha veciña miña quitounos aí para casa dunha cuñada. E foi cando ela empezou, e atrás dela vin eu. E despois ríanse de nós, os veciños ríanse de nós, claro. Cando nos vía un conocido, nos dábanos unha... Bueno, non nos iba a dar vergonza. Pero daquela era moita necesidade, meu fillo. Moita necesidade. Canto se rían de nós. Porque isto era unha baixeza, hombre. Era unha vergonza. Isto era unha baixeza. Dicían que era unha vergonza vendelo. Pero como lle gustan a todo o mundo, pois non é vergonza ninguna. Este da verdura é un traballo que realmente se valora pouco. É un traballo moi duro. Fixen xa en abril 80 anos. En abril. E vendo o que ves aí. Vendo mel, vendo cebolas. E ti non ves que vende os grelos, é malo mel. Hai días que sí, pero hai outros días que non. Moito non, porque somos moitas a vender. Bo é que, como tamén pola carretera pasa moita xente, tamén pasa, hai moito quen compre, non? Aquí as mulleres, claro, témoslo complicado porque facemos o traballo da casa, temos o da verdura que é moi liante porque aí non se pode apurar, hai que leválos moi limpios, escollelos ben escollidos. Vamos a ver. Home, as mulleres somos as que estamos ao frente destas cousas que os homens van traballar. É o frelo que bota a rosa. Entende? Este xa está pasado. Este é que xa pasou, xa se acabou, xa pasa de moda o grelo este. Pero hai moitos que queren este grelo. Este ano a ser os grelos a 3 euros, perto. Porque os botou outra peste. Eu penso que é da peste de Meirama, da central. Ben por aí abaixo que ainda canto hai. O campo é toda unha cadena, e ten moito intermediario, entonces cando chega o consumidor, claro, que vai caro. Tiñamos que nós, se houbera unha maneira, pois eso, de que fora máis directo ao consumidor. Ir a bañalos á leira, a limpalos e preparalos, atalos, e despois lavámolos ben lavadiños, e puñémolos na carreta, e despois a xente de paso, se sabe que están á venda para todos.